As dúas grandes patas nas que se apoia a área de igualdade dentro da Deputación da Coruña, non? É, por un lado, o apoio aos concellos para que soliciten técnicas de igualdade. Estamos desenvolvendo un proxecto para ir aos centros de diversidade funcional na provincia da Coruña a impartir obradoiros. Desenvolvemos pequenos proxectos ao longo de todo o ano. Despois tamén temos premios moi importantes como son o Luisa Villalta pola igualdade para entidades ou colectivos que desenvolvan un proxecto en igualdade e tamén para os centros educativos, que é o Premio Concepción Arenal. Todos os colexios e centros educativos da provincia poden presentarse a eses premios e teñen unha dotación económica para reforzar a xente que está traballando ben neses aspectos, a eses aspectos onde non chegan as institucións por máis políticas que trates de facer. Esta área de dereitos civis é unha área nova na Diputación, non cabía algo denominado dese xeito, é unha área que o BNG se empeñou en que saíra adiante nesta legislatura, ten unha dotación que nos vai a permitir abrir unha liña tamén de subvencións destinadas a concellos e entidades para que se poda eliminar aqueles vestixios de simboloxía franquista que ainda quedan en moitos concellos. Traballaremos e creamos programas pois sobre o antimilitarismo, o antirracismo, o apoio a todas as causas xustas, porque o que pretendemos é vivir nunha sociedade máis xusta e máis igual. Non temos que contrarrestar os discursos anti-inmigración, criminalizando os menores non acompañados que chegan aquí. Temos moito aí que traballar para conseguir que a sociedade entenda que vivir nun mundo máis xusto para todos é tamén máis xusto e poderemos ter unha sociedade máis igualitaria e mellor para todos nesta provincia da Coruña e en Galicia, claro.